O que comezou como un proxecto fotográfico coordinado polas profesoras Elisa Costas e Marga Saborido cos alumnos de cuarto da ESO do IES da Pobra, culminou con esta completa e fermosa mostra que xa está a disposición de todos os visitantes do Museo Valle Inclán. A exposición Marea Fotográfica realizada polo alumnado do IES da Pobra do Caramiñal é un traballo de investigación e aprendizaxe sobre o proceso industrial da pesca e conserva na nosa vila, un sector fundamental nos séculos XIX e XX, e hoxe en día, que marcou non só a historia da Pobra, senón a propia fisionomía da vila. A implicación dos estudantes que dedicaron horas e horas a mergullarse no pasado mariñeiro da vila deu como froito un completo percorrido visual polo patrimonio marítimo da Pobra. A primeira saída que fixemos a todos foi Espazos Baleiros, a cal foi unhas saídas que fixemos do centro e sacando pouco a pouco fotos do pasado e agora no presente. Despois a segunda foi as Mariscadoras, a cal realizamos unha salida á Praia do Raposiño, xa que xa vos explicarán despois mellor como é todo, senón xa vos lo conto eu. A seguinte salida que fixemos foi a Nogueira, despois foi a casa de Ramiro Villaus, que está aquí presente, que moitas grazas por vir, que está casi conectada, xa que pertence ao barrio dos Cataláns e conta moito sobre a historia da Pobra. Saímos, como vedes aquí detrás, as bateas da Meixa, que son moi características, é un proceso novo, despois explicaremos. Tamén, por fora da exposición, temos fotos a través da xanela dos nosos maiores. Pesca e marisqueo, industria, gastronomía ou historia mestúranse nesta interesante exposición coa que aprenderán a ver a historia da Pobra con outros ollos. É verdad que este proxecto enseñounos a nós incluídas, a Elisa máis a min e a eles, a ver a Pobra, a historia da Pobra, a industria, os traballos do mar dende outra perspectiva, non detrás dun obxectivo. A mostra, integrada por 49 instantáneas, poderá visitarse no Museo Pobrense ata o mes de setembro.